Ola, benvidos a Atlántico TV. Estamos nunha nova sección de entrevistas e hoxe imos a falar do noso patrimonio industrial, e para iso temos con nos a dos representantes de Beiramar da Xente, David Amoedo e Mariña López. Moitísimas grazas por estar aquí. E bueno, contádenos un pouco, contanos, David, que é Beiramar da Xente? Beiramar comezou hai 2 anos e medio, máis ou menos, un pouco por teima do compañeiro Ángel Vila, que deixounos en unhas semanas. El, despois de ver como todo o tema das alegacións ao pexón non conseguiríamos cambiar a protección de gran parte dos elementos patrimoniais da cidade, patrimonio industrial, ele intentou xuntarnos a todos, os que estábamos na batalla, nas nosas trincheiras, para montar algo máis grande con un poquinho máis de forza, e dai foi saindo Beiramar da Xente. Que Beiramar da Xente está formado por moitas asociacións, non? Sí, somos máis de 10 espazos traballando eso polo patrimonio industrial e xente tamén colaborando a título persoal. Bueno, digamos que Mariña, a súa principal tema, o seu principal objetivo é conseguir os BIC para zonas importantes en Vigo, non? Sí, exactamente, temos presentado o BIC para os prazos de Alfageme, para Artística e para o Barrio do Frío, o Jacinto de Navento, que incluye Albo, Frigodís, Ribesa, etc. Por qué? Porque nos defendemos esa defensa do patrimonio e esa protección integral, porque consideramos que forman parte da memoria viguesa e da nosa identidade. Vigo non se explica sin esos espacios. Entón, hai un ano máis ou menos, cando vimos pois que empezaba a Pexón e os Peris e que estes espazos tiñan unha ameaza, non? Unha presión urbanística importante, pensamos que o único instrumento que nos quedaba para poder protexelos foi o BIC. Hai un ano o presentamos. Levamos todo un ano pois, facendo unha labor activista en torno á protección destes espacios para un pouco para tamén unha pedagóxica para explicar por que son importantes conservalos íntegramente, ¿no? Por que temos que estar así coñelo. E agora mesmo hai as 3 solicitudes, ¿no? Na Xunta. En que momento estamos? En que momento estamos no Concello e na Xunta? Pois o BIC depende de patrimonio da cultura da Xunta. O BIC son uns procesos moi lentos. Levamos un ano, pero pode resolver o vincular en 2. En estes momentos vamos falando con eles e explican que, bueno, que les están tamén con unha carga de traballo importante en todo este departamento, pero que gustaría dar unha resposta a lo largo do verán, ¿verdad? Sí, a lo largo do verán dixéramos que posiblemente nos dirían xa algo. A lo largo do verán, pero temos que esperar. A declaración do BIC non está unido co desenvolvemento de PEDIs, ¿no? De plans urbanísticos. Depende un pouco despois, claro, eles depende da tipoloxía dos edificios, os edificios van ter un área de respecto, pero por exemplo hai zonas como Alfageme, que tanto o patrimonio da Xunta como nós pensamos que un conxunto que non debería ser tocado, espacios como Jacinto de Navento, que son naves en altura, que iso pode ser aproveitado para a vivenda tal cual está, pues conservando volúmenes, conservando maquinaria, que serían espacios aproveitables xa para ese desenvolvemento como vivendas, conservando X cousas que tamén se Xunta, pero que a día de hoxe non hai ningún estudio siquera deses edificios, ningún inventario do que hai dentro, do que non. Porque dende Beiramar da Xente propoñedes distintos usos para cada espazo, non? Sí, nós cando fixemos a plataforma, non, o primeiro que pensamos eran as carencias do barrio de Coia, que son moitas. Entón, en función do tipo de edificio, facíamos propostas, non? Desde recintos multiusos para Alfageme, bibliotecas para os barrios, espacios para a mocidade, pero, por exemplo, iso en Jacinto Benavente, nos propoñemos que eses edificios en altura podían ser dedicados xa directamente a vivendas sen tiralos, con todo o que supón tirar un edificio, non? De xerar residuo, de consumo de materias primas, neste momento que estamos agora, entre a emerxencia climática e a alza do precio das materias primas. Igual que tamén propoñíamos que nos parecía absurdo que a Biblioteca do Estado vai a un volumen novo, con todos os espacios baleiros que temos nesa zona que se poden aproveitar porque dan, os metros cadrados dan. E a estrutura tamén son unha zona. Exacto, son naves que estaban pensadas para almacenamento, o sea, naves que aguantan grandísimas cargas, entón eso dá perfectamente para facer bibliotecas, usos residenciais, dotacionais, de todo. Son edificios que en calquera outra cidade, como por exemplo en Porto, en Porto ninguén se plantexou botar abaixo a metade dos almacéns de Vilanova de Gaia e levantar edificios. Conservaron o conxunto e o bonito foi conservar todo ese conxunto.
Tamén é importante que non só a importancia está nos edificios, sino na memoria que albergan eles dentro. Desta maneira, deste xeito, si levantan uns edificios ou un uso residencial na FAGEME ou na artística, perdemos esa lectura. Quenes foron as persoas que traballaron allí? Pois maiormente mulleres, non? Esa memoria obrera é a que nós tamén queremos conservar, porque non se trata só desos espacios arquitectónicos, sino da memoria que eles que están en estes espacios, nesas almas dos edificios. Sí. E para eso E precisamente para manter esa memoria, dende Beiramar da Xente estades facendo, bueno, louteiros, no? Ao redor de estos edificios, e, bueno, exposicións e toda unha serie de... Sí, nos fixemos os roteiros, puxemos placas contando historias dos edificios nas fachadas, tamén estamos entrevistando antigos traballadores, todo ese material lo estamos subindo á web, para quen queira consulte, igual que toda a documentación que nos conseguimos e que nos presentamos está para descargar na web, para quen queira poda botar un ollo e quede como un pouco tamén esa labor documental. Porque este o patrimonio industrial é un patrimonio novo, é un patrimonio recente, non? Do século XIX e XX. Entón, falta ese coñecemento, non temos espazos casi en Vigo que conten esta historia, que é a nosa historia, a historia máis identitaria de Vigo. Entón, que é o máis importante para conseguir este apoio social que xa temos? Pois contar o que aí pasou. Nos nestas rutas, nestes roteiros que vamos falando, que a xente descubre, os propios vigueses descubren a súa propia historia, que pasou aí, quenes traballaron, as historias dos industriais, as historias de todas estas mulleres, que casualmente todos os espacios dos que falamos son espacios de mulleres. Entón, isto é moi importante para que a xente coñeza o valor que ten Vigo, e Vigo no conxunto de Galicia, de España, de Europa, porque esta é unha historia moito máis grande que para a cidade do que parece. Ademais, tamén temos un patrimonio de diseño gráfico espectacular que está agochado nas empresas. Entón, queremos que estes espacios tamén teñan un lugar para falar de toda esta memoria, para desa memoria e de toda esa publicidade, ese diseño gráfico, maquinaria, todos esos elementos que fixeron o que o Vigo de hoxe. O sea, facer un pouco cidade tamén. Pois nada, moitísimas grazas, David, Mariña, moitísimas grazas por acompañarnos e por axudarnos a ver máis alá do oficial. Moitas grazas. Moitísimas.